Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Abrimos semana no Faladoiro a falta de menos de 2 semanas para as eleccións municipais das que nos ocupamos un día máis, como estamos a facer nas últimas semanas. Falase moito no que levamos de campaña dos pactos postelectorais. Dicía estes días Alberto Núñez Feijóo que só o PP sabe sair da crise e dar estabilidade, e hoxe non falta, por suposto, quen lle retruca dende os partidos da oposición, poñendo, por exemplo, Santiago como exemplo do que pode pasar nunha maioría absoluta. Fálase tamén das enquisas que imos vendo nos medios de comunicación. A semana pasada a do CIS, esta fin de semana a de sondaxe que vimos publicada, que nos di que nas 7 grandes cidades de Galicia só o PSOE de Vigo e o PP de Ferrol terían maioría absoluta. Logo comentaremos esas enquisas. Ao longo da fin de semana puidemos ver aquí en Correo Televisión o debate que mantiveron 6 dos candidatos á alcaldía de Santiago, organizado polo Club Financeiro. Pois hoxe tamén hai quen lle pide a Agustín Hernández, actual alcalde, candidato do Partido Popular, que se prodigue tamén noutros debates, os que organizan os medios de comunicación. É un debate, xa saindo de Santiago e de Galicia, un debate é precisamente o que pide hoxe o líder de Ciudadanos, Albert Rivera, que lle vai propor a Academia de Televisión que organice un cara a cara con él, con Mariano Rajoy, con Pedro Sánchez e con Pablo Iglesias, para que poidan velo todos os cidadáns. Decía tamén Rivera que para que o seu partido se absteña na votación de investidura de Susana Díaz, o que ten que pasar é simplemente que o expresidente andaluz Manuel Chaves deixe o seu escano no Congreso dos Deputados. Bueno, pois, para comentar como está o patio, hoxe están connosco a historiadora Encarna Otero. Que tal, Encarna? Hola, benvida, un placer. O catedrático de Lingua e Literatura Española, Jano Leis. Que tal, Jano? Hola, benvido, un placer. E o catedrático de Filosofía da USC, Marcelino Agís. Hola, Marcelino. Hola, benvido. Gracias. Bueno, pois temos moitas cuestións que comentar. Estamos todos moi pendentes desas eleccións do día 24. Xa sabedes que a análise comeza sempre polo que acontece na nosa cidade, non? Que é, por suposto, o que máis nos interesa. Se vos parece, podemos empezar falando das enquisas, non? A semana pasada dicía o que comentábamos a do Centro de Investigacións Sociolóxicas, a do CIS, con datos sobre Compostela, non outras cidades galegas, pero sí Santiago de Compostela, e temos esta fin de semana que publicaba sondaxe. Ambas as dúas dinos que o Partido Popular vai ser o partido máis votado nesas eleccións do día 24, e ambas as dúas, tamén outras a nivel xeral, din que hai aínda unha elevadísima porcentaxe de persoas indecisas, así que hai partido aínda, Encarna, ata o día 24, non quedan moitos días, pero moita xente que non sabe aínda que vai facer, non? E iso en sí xa é un dato a ter en conta, non? Sí, bueno, eu creo que os inquéritos o único que apuntan son tendencias. Hai xente que non dice o que vai votar, é dicir, que sabe o que vai votar e que non di o que vai votar, nin o di ni siquiera a salida de votar. Por iso logo despois as sondaxes a pé de mesa a veces pois atinan ou non atinan, é dicir, eso xa sabemos que pasa sempre. E logo eu creo que en Santiago indican unha tendencia que é moi boa, é dicir, Santiago vai a ter que ser unha cidade con pactos. E así lle foi moi ben a Santiago cando foi. Eu creo que os peores anos de Santiago son estes 4 anos que foi un verdadeiro pesadelo con unha maioría absoluta. Entonces, eu creo que nese sentido marca unha tendencia que desde a democracia en Santiago tivo, porque o tuvo ao principio, é dicir, foron así, e que eu sempre digo, e non pola miña experiencia nin práctica, sempre digo, que son moi boas eses pactos, sobre todo na vida municipal. Porque na vida municipal é moi importante que toda a cidadanía se sinta concernida polo programa que se está a aplicar desde o goberno e participe na execución do mesmo. E para iso non queda máis remedio que acordar moitísimas cousas. Entón, a mí sí que me gustaría que estes días, que aínda quedan hasta o 23, que é a xornada de reflexión, pois escoitemos falar de proxecto de cidade,
escoitemos falar de como se vai executar ese proxecto de cidade e en vez de proclamas ou soflamas, teñamos máis programas de actuación. E tamén que se lle poida pedir conta, porque a min as eleccións municipales me gustan moito porque traballes a pé de obra, non? Que se lle poida pedir conta a quen estuvo no Concello do que fixo ben, do que fixo mal ou do que non fixo. Esas tres cousas. Bueno, pois para empezar non está nada mal, empezabas falando dos pactos, efectivamente, o que nos din as enquisas é iso, non? Que vai haber que falar despois do día 24, por exemplo, xa que estamos falando de sondaxe desta fin de semana, lembrar eses datos, non? Daríalle o Partido Popular 11 concelleiros, agora ten 13, Compostela Aberta sería, segundo as enquisas, a segunda forza con 7 concelleiros, non está neste momento no Pazo de Raxoi, o Partido Socialista sería a terceira forza con 5 concelleiros, neste momento ten 9, así que unha caída importante, o BNG tería un concelleiro segundo esa enquisa, agora ten 3, e Ciudadanos entraría na corporación con un concelleiro. Así que, efectivamente, aquí a cousa queda para iso, non? Para falar, para dialogar. Jano Leis, ti, non sei se che sorprende ou... Vamos a ver, eu comparto basicamente o que acaba de decir Encarna. De todos os xitos, a min dá a sensación de que estas enquisas son o único que están reflectindo, dende o meu punto de vista, en primeiro lugar, hai moita incertidumbre. Hai unha porcentaxe elevada de persoas que non manifestan cales son as súas preferencias políticas. Hai novas forzas políticas co cal a hora de, vamos chamarlle da cociña, falo da cociña non en sentido malvado do termo, non? Da cociña, pois, evidentemente, o voto de recordo, pois, isto non se pode utilizar. Por tanto, eu creo que do que está falando é de moita incertidumbre. E, de alguma maneira, pois, algo que xa se falou, de volatilidade. De aquí poden pasar moitísimas cousas, claro, neste momento, cos datos que temos, o que reflite a situación que o panorama que vende debuxar Encarna atinadamente, pues, posiblemente políticas de pactos. Pero tampouco é descartable outro tipo de situacións. Daqui ás eleccións pode pasar calquera cousa. A mesmo, ainda non moito, temos o exemplo do que pasou nas eleccións inglesas, non? Que parecía que incluso a noite anterior o laborismo ia a gañar as eleccións contra todo pronóstico, non somente ganan os conservadores, senón que gañan por maioría absoluta. Por lo tanto, creo que todo este tipo de cousas, como tamén moi ben decía Encarna ao principio da súa intervención, son simplemente tendencias que neste momento se están a manifestar, pero de aquí ao día das eleccións poden pasar moitísimas cousas, E o mellor incluso, bueno, pois o mellor políticas de pactos, pero o mellor hasta ni siquiera pactos en moitos casos, ou a mellor maiorías que gobernan en solitario, minorías mayoritarias, vamos chamarlle así. Pode dar un mapa político no conxunto de Galicia bastante complexo, e no caso concreto de Santiago, pois, tamén, incertidumbre. Eu creo que de momento hai moita incertidumbre, que o partido está por xogar e aquí pode pasar prácticamente casi de todo. E unha das maiores incógnitas no caso de Santiago tamén será saber quen é segunda forza, non? Parece que damos todos por feito que o PP será a primeira forza, o caso é quen será a segunda, se Compostela Aberta ou o Partido Socialista, non, Marcelino? Digo eu, non? Que é unha das cousas que máis interesan, non? Sí, desde logo. Eu coincido con isto último que decía Jano Leis, porque estamos a piques de inaugurar un tempo político novo e moi interesante, na medida en que se confirma por esa tendencia que marcan as sondaxes o fin das maiorías absolutas, pero en cambio xurde un novo tempo donde é posible pactos á dereita e á esquerda, é dicir que todas as forzas dos arcos que conforman as corporacións municipais teñen neste novo mapa político que nace en Galicia e tamén en Santiago de Compostela a posibilidade de aspirar a gobernar con pactos. E, bueno, eu pensaba este fin de semana, precisamente á vista das enquisas e deste novo tempo, que se vai producir na política, en primeiro lugar na política municipal, unha especie de darwinismo político. Aqueles partidos, por moi fortes que sean, se non se saben adaptar aos novos tempos, van esmorecer. E aquel outros, que en cambio teñan cintura, saiban pactar, teñan forzas coas que pactar, e agora, pois insisto, non son os pactos tradicionais históricos da esquerda, sino que o PP ten moitas candidaturas independentes en Galicia adiante, e aquí en Santiago, pois esa forza ascendente de Ciudadanos que pode ter representación, a parte da forza, eu creo que indiscutible, que ten o propio Partido Popular, que vai ser
case con toda a seguridade, a primeira forza. Logo, valoro moi positivamente o tema dos indecisos que dan as enquisas. A verdad é que, bueno, os galegos sempre fomos moi prudentes porque sempre fomos moi sabios. Eu interpreto así, esa prudencia nos leva moitas veces a meditar antes de confesar abertamente o que pensamos en temas tan delicados como é a propia tendencia política. Pero aparte deso, en política, eu creo que é bastante máis beneficioso non ter ideas preconcebidas e inamovibles frente á posibilidade de valorar o traballo feito por uns e por outros, e logo tomar unha decisión no que respecta ao voto. Por iso tamén valoro, desde ese punto de vista moi positivo, ese índice de indecisión que dan as enquisas. E por último, coincido tamén con Jano Leis, na valoración do que acabamos de ser testemunhas que sucedeu no Reino Unido, non? Donde as enquisas, as sondaxes daban un resultado e as urnas deron unha maioría absoluta ao Partido Conservador, a David Cameron, que demostra que os fallos que se están producindo na análise cuantitativa nas sondaxes aquí en España fan que sexamos un pouco máis prudentes e desconfiados do valor das enquisas, que as teñamos en consideración como tendencias, pero que pensemos que as cousas poden cambiar moito desde esa fase de análise e de enquisa hasta a fase da elección e do día despois, que é o importante, non? Sí, adiante. Un apuntamento como historiadora. Primeiro, no marco do Estado español democrático desapareceron forzas políticas. Desapareceu UCD e despois CDS na súa reconversión. O Partido Comunista tivo que facer un cambio inmenso e co enorme traballo que tuvo en todo o período de loita contra o franquismo e mesmo da transición, é dicir que xa sabemos que a política é así e, polo tanto, tampouco debe de extrañarnos que pase agora, non? Segundo, o de Inglaterra pasou o que pasou, como diría outro, pero non ten nada... A min xa me gustaría que, como en Inglaterra, os candidatos que malversan diñeiro público inmediatamente dimitan. E os responsables de partidos políticos que non atinaron ca cidadanía inmediatamente dimitan. Xa me gustaría, xa sei que é unha democracia que ten centos de anos. Xa o sei, xa o sei. Desde que con unha machada lle cortaron a cabeza ao rei, eso xa foi no 1600 e algo. O sea que fai moito tempo, non? Pero, aparte deso, ollo, porque o sistema electoral inglés é de distrito, elixes un candidato ou candidata que te queda moi próximo e que fai porta a porta campaña, e só un. É dicir, que nese distrito que saca máis votos, fora. É así, non? Polo tanto, o Partido Conservador me parece que non chega nin ao 37% de votos no número de escanos que vai a ter. É así, é un sistema que arranca da época victoriana, que non se modificou, digo, e que é así. Polo tanto, hai que ter tamén moito cuidado, porque senón non se ten rigor. E o mellor é unha desviación profesional, pero hai que terá. E terceiro, efectivamente, se somos consecuentes e pensamos, digamos, con moito repouso, que eu creo que é unha virtude galega, é verdad? Tamén hai que analizar o que pasou estes 4 anos en Santiago co Partido Popular. Hai que pensalo, moito, porque non é unha cuestión de partido, é unha cuestión de cidade. De cidade. É dicir, de como está esta cidade, de como está a súa administración pública, de como está, por exemplo, só vou a poñer un símbolo, como é posible que en 4 anos non seña capaz de resolverse un tema de servicio público e emprego como é que este aberta a cafetería da estación de autobuses. Por poñer un exemplo, porque non quero poñer máis, que son 5 ou 6 postos de traballo. E que iso é terrible neste momento que nos xogamos todo. Entonces, tamén ese repouso, tamén e esa pensar que é mellor para nós, porque eu si creo unha cousa, e creo que cada vez máis, e iso é unha reforma que vamos a ver, os concellos son responsables da vida de todos os días da cidadanía, cada vez máis, porque se lle foron transferindo competencias, e algún día habrá que resolver o tema orzamental, algún día haberá, terá que ser, non está ainda resolto, pero terá que ser, non? Temos eso pendiente, e é verdad, porque é unha instancia que queda próxima e que ten moita capacidade de xestión para resolver cousas de todos os días, e ten que ser así. Jano, No, ten razón isto último que apunta Encarna. Unha pequena engadido que acaba de decir, confirmación do que acaba de decir Encarna, non? O caso inglés, a injustiza do caso inglés, non? Ata o punto de que os nacionalistas escoceses con 1,5 millón de votos teñen prácticamente 60 representantes no Partido Comunista. O UKIP, o Partido Eurófobo, con casi 3 millóns de votos ten un só. Bueno, efectivamente, é un sistema diferente, pero bueno, é un sistema diferente, pero en todo caso, independentemente do sistema, con ese mesmo sistema
a noite anterior iban gañar os laboristas, con ese mesmo sistema. Unida queixase do mismo, No, e pasa, de que ten moitos votos a nivel español e que en cambio logo non se traduce en escanos, número en de escanos. diputados. Bueno, pero o sistema mayoritario inglés creo desde ese punto de vista moito máis injusto Sí, que aquí con todas as imperfeccións do sistema Este é proporcional máis español. democrático, digamos. Porque, bueno, incluso os liberais demócratas ingleses pois prácticamente hai unha representación de 8 ou 9 e teñen moitísimos máis votos que os nacionalistas escoceses. Non nos pañamos. Digo que, en todo caso, a noite anterior das eleccións, con ese mesmo sistema mayoritario, o Partido Laborista supostamente iba a ganar. E ao final gañan os conservadores. Bueno, que elementos se introducen aquí? Pois o elemento da estabilidade, hai toda, incluso o rexeitamento á dependencia por parte dos laboristas do voto nacionalista inglés, hai unha serie de circunstancias internas, que a última hora, que son internas, deles, en clave que son interna, deles, sí. que a última hora... E eu creo que aquí pode pasar con factores radicalmente distintos e con actores tamén radicalmente distintos, poden pasar moitas cousas na noite electoral. Moitas cousas, ou mellor dito, na noite non, na noite pensarán, na xornada electoral. Poden pasar moitas cousas, porque o que si reflicten as enquisas é que hai unha situación inestable. Por un lado, se confirma en xeral, en cidades como Pontevedra ou cidades como Vigo, pois a maioría do Partido Popular, que é a forza mayoritaria, casi todos os sitios. Se confirma unha fragmentación da esquerda. Bueno, si partimos da idea de que existe esquerda e dereita, porque según Pablo Iglesias non existe esquerda e dereita. Pero, bueno, pero ti non concordas con el niso, non? Creo. Con matices. Eu concordo con matices. Creo que quere decir algo que, sí, efectivamente hai un fenómeno, pero non nos vamos a apañar a discutir sobre eso. Hoxe non toca, que daría para outra tertulia. Creo que a contradición esquerda-dereita hoxe ten uns matices moi diferentes ao que tiña, por exemplo, hai 20 ou 30 anos. Precisamente creo que por eso a esquerda en xeral está tan despistada, tan desconcertada, e por eso a esquerda está perdendo eleccións sistemáticamente en toda Europa, porque non é capaz de entender os fenómenos que están a acontecer. Aí fago unha autocrítica, me considero unha persona de esquerdas, non é capaz de entender o que está a pasar. E eu creo que esa fragmentación da esquerda o mellor pode ser, en algúns casos, cuidado, factores que a última hora leven a decidir ao votante a outro tipo de decisións. Insisto, me parece que por un lado se están transmitindo certidumes, pero ao mesmo tempo a mensaxe que se está trasladando é que a ciudadanía neste momento non ten decidido, unha parte importante non ten decidido o que vai facer, e que o día das eleccións, me acordo que o día 24, o día 24, pode haber sorpresas de todo tipo, E, home, si estou de acordo con Encarna que antes decía que esta cidade sempre funcionou moito mellor cando houve pactos. Pero tamén é certo pactos entre forzas políticas que tiñan un claro sentido do que era a institución e do que significa política institucional. E nese aspecto, teño que dicilo, Santiago sempre foi un exemplo de entender o que é un goberno de coalición, un exemplo que era prácticamente unha illa en toda Galicia. Sí. Porque este modelo compostelano... Pero claro, había uns protagonistas, entre eles Encarna Otero, que está aquí presente. Había uns protagonistas que entendían a cidade. Sí, a cidade estaba por diante de calquera outra consideración. Creo que ahora hai outro tipo de matices. Bueno, pero hai outro tipo de matices que a mí me preocupan máis. É dicir, antes decía Encarna, a ver se fala do proxecto de cidade, que un non vexo de momento que se fala, e se fala moito máis contra que a favor dun proxecto de cidade, que a xente poida votar en función de proxecto de cidade, e non en función de non quiera fulanito ou non quiera mengano. Ti queres decir que agora non votas eso en falta, non? Voto en falta algúns protagonistas. Un sentido do significado político que ten Santiago, incluso como capital de Galicia e incluso como referencia máis alá do que é incluso a propia Galicia. Marcelino, ti que pensas? Pois mira, eu facendo un análisis do que ofrecen como resultado as enquisas aquí en Santiago de Compostela, aprecio, creo que apreciamos todos, que quen sufre o castigo ou, digamos, o desgaste destos últimos 4 anos non é precisamente o Partido Popular. Ben é certo que ten unha maioría absoluta e nestes momentos as enquisas están lle dando 11, é dicir que está a 2 escanos, a 2 puntos da maioría absoluta, pero en cambio, quen ten un desgaste apreciable moi grande é o Partido Socialista Obreiro Español,
que pasa a ser terceira forza, previsiblemente, se isto se cumple. Bueno, encuesta de sondaxe, Sí, e o Bloque... Eu creo que é máis de fiar do CIS, non porque estea por riba, bueno, porque me parece que é máis de fiar unha institución como o CIS. O descenso, Jano, que outro tipo de cousas. maior ou menor, apreciase dunha forma marcada no PSOE e dunha forma clara no BNG. En cambio, unha forza nova, como é Compostela Aberta, pois, vamos, recupera todo ese espacio que se perde na esquerda. E o Partido Popular sempre tivo o hándicap de que, precisamente pola súa propia historia de reunir un pouco o espacio político de centro-dereita, pois era partido único e tiña dificultade de pactos. Nestes momentos, tanto a nivel de Estado como a nivel dos concellos, o mapa político está cambiando e hai posibilidades, como antes vos decía, de pensar en pactos que poden permitir gobernos en coalición tamén no ámbito do centro-dereita. Entonces, eu penso, como decía ao principio, que é un tempo novo, é un tempo interesante, é un tempo onde os partidos políticos teñen que saber adaptarse, porque a mí non me cabe na cabeza que un partido cos militantes do Partido Popular vaya a desaparecer, pero o Partido Popular, igual que o Partido Socialista, o BNG, os partidos nacionalistas, os novos partidos, teñen que enxogar nun campo que ten reglas distintas porque a sociedade tamén vai cambiando. Isto é quizás os reflexos que agarda que teñan os partidos se queren non só gañar estas eleccións, sino gañar e gobernar, que é o interesante, non? Claro. Porque ao final non importa que gañes, importa que gobernes. Que podes Sí, gobernar. no, a cuestión é gobernar. Eu me acordo que fai anos así de bromas decíamos o Partido Popular en Santiago presenta unha escoba e ten 9 ou 10. Decíamos así de broma. Sí. O sea, o que tens que partir é da realidade concreta da cidade concreta. Bueno, pois esta cidade ten esa composición socioeconómica que é así. E é verdad que o Partido Popular esta vez se presenta dividido en dous, digo por unha razón, porque unha persona que foi concelleira con Conde Roa é a que encabeza, o sea, non é unha encabeza a candidatura de Ciudadanos, que foi concelleira hasta a anterior legislatura. Non esta, pero na anterior, non esta anterior, sí que foi concelleiro na oposición. Sí, no, claro, na oposición, pero foi concelleiro do PP, é dicir que, bueno, con Dosito Rodríguez tamén. Sí, antes, pero digo na última, sí, antes sí, tamén. Xa nos remontamos, pero ¿no? xa non quero remontarme máis atrás, non isto. Entonces, bueno, evidentemente, forza nova dentro dun orden. Eu creo que en Ciudadanos hai moito de sistema, é dicir, de unha opción que dentro do sistema, como é nova, traiga frescura, que non ten unha forza política como o PP, que efectivamente ten todo o que ten, desde corrupción, hasta xente encausada, hasta, bueno, todo o que sabemos que existe, hasta o urbanismo que fixeron en algunhas zonas, hasta, pois en Santiago, todo o que se fixo, que eu chamaría de desleixo e abandono total. É dicir, de non ter absolutamente ningún programa. E eu coincido con Jano nunha cousa moi importante, que Santiago ten que xogar, é dicir, é unha cidade difícil, porque meu pai me decía, mira, miña filla, Santiago necesitaba 2 alcaldes, un pa dentro e outro pa fora. Sempre me decías, fai anos, vos digo, cando eu ainda non sabía nada, me decía, un pa dentro e outro pa fora. E é verdad que ten que xogar, eu non son futbolera, pero en 3 ligas. A Liga local, a Liga galega, e a Liga Europea é internacional, porque aporta, é a imaxen de marca, é o nome coñecido. E iso é difícil e complicado. É verdad que ten moitos apoios. Ten a Xunta en Santiago, ten a Universidade en Santiago, ten que pactar ca Iglesia en Santiago, é dicir, hai moito para con quen falar e traballar, pero todo eso tamén significa traballo, e hai que facelo desde aquela casiña do Obradoiro, desde aquela metade da casiña do Obradoiro. A ver que che quere retrucar, Marcelino. Eu só unha breve cuña, un pouco en serio e un pouco en broma, e é que hai que lembrar que a mandadeira de UPyD, Rosa Díaz, provén das filas do Partido Socialista, e creo que foi eurodiputada e non sei cantos cargos ocupou. É dicir que un político, unha persona, Rosa Díaz ou calquera outro, ten dereito a evolucionar, a cambiar, a transformar a súa vida, que menos. E iso non significa nin que sea marca blanca, non, porque, mira, precisamente... Eu non dixen esa palabra. Non, ela non dixo, pero todos xa pensamos, non, inmediatamente. Eso pensalo ti, eu nina, Dios me libre. Eu pensaba... O respeto ás forzas políticas é total. Non pensaba precisamente en branco, sino en rosa, porque o PyD é marca rosa, non? O rosa é a súa cor, o seu eslogan, e esta señora, pois, bueno, chegou de unha determinada historia e dun determinado partido, pero mentras durou
pois ela demostrouse encargar de que de demostrar que era algo distinto, non? Bueno, eso é un pouco... E agora falamos un pouco de Sánchez Agustino, ¿no? Que en todo caso levaba tamén uns anos apartado do Partido Popular. A ver, Jano, rápidamente, que temos que ir a publicidade. A mí gustaría moitísimo pôr en valor o que acaba de dicir Encarna, porque tiño aquí as tres dimensións de Santiago, non? Bueno, tiño con outras palabras aquí, pero efectivamente é así. Por eso me preocupa en Santiago é unha cidade cunha singularidade tremenda. E as eleccións en Santiago non se poden xogar nos mesmos termos en que se xogan outras eleccións municipais, incluso noutras cidades de Galicia. Ten unha cidade que ten esa dimensión, vamos a decir, estrictamente local, ese que decía teu pai, o para dentro. Pero ten a dimensión simbólica, incluso espiritual, vamos a reconocer, esa dimensión cultural que ten Santiago, a dimensión política de ser capital de Galicia. Por unanimidade, Jano, por unanimidade. Todo eso fai que o cidadán de Santiago debe de facer un esforzo, e os partidos políticos que se venden a partidos políticos deben facer un esforzo por tratar de recoller todo eso, de integrar todo eso e trasladalo á cidadanía para que a cidadanía resolva, non en función de contra fulanito ou contra menganito, sino en función de unha aposta por un modelo de cidade que representa todo eso. E que dá a Santiago de máis de 500 anos. Cultural universitaria, porque a universidade en Galicia é Santiago de Compostela. Está moi ben que apunte desto iso, porque ás veces tamén a propia cidadanía se esquece de moitas desas cousas que vos decides, non? E creo que a cidadanía, efectivamente, é a primeira que ten que ter claro, non? O que ten esta cidade é o que é, non? Pero iso da clase política que ten que facerlle ver a cidadanía. A clase política ten que facer... entre todos, clase política, medios de comunicación, un pouco todo, non? Pero sabes por qué? Porque é unha cidade que para ben e para mal, eu digo, lle ven todo, venlle, moitas cousas venlle, igual que os que veñen por aí circulando, digo por un pouco máis arriba daqui, venlle, venlle, e entón... Menos mal que houve quen a defendera tamén, non? Pola propia cidade. Porque había unha vontade maioritaria en Galicia de que Santiago representaba todo eso, o punto de encontro deste país, representaba este país. Houve un traballo intenso que ao mellor non se transmite na propia corporación e logo no Parlamento para que fora unánime, porque non podía ser de outra maneira. Por eso creo que houve un dos logros da cidade e dos seus representantes políticos, absolutamente exemplares nese aspecto, entenderon esta cidade. Entendense en Carnotero, non porque estea hoxe, pero hoxe, cadra, sí. A ver, Marcelino, que vamos a publicidade. Non foi unha conquista únicamente da cidade, nin da corporación de Santiago de Compostela. A capitalidade tivo moito que ver co primeiro goberno autonómico que presidiu Fernández Albor, porque ele empeñouse personalmente con moitas críticas da Coruña e das forzas vivas da Coruña dentro do propio partido. Non, nego a maior. Non foi de ninguén en particular. Foi o mérito de moitísima xente, da inmensa maioría da xente que solamente creou discordancia, bueno, nun punto moi concreto, porque había tamén interés político que fora. A ver, Marcelino. Houve persoas desde o principio, non só a nivel municipal, sino a nivel autonómico, no primeiro goberno autonómico, que creron nesta cidade como corazón de Europa, con ese sentido que dá o Camiño de Santiago. Entenderon esta plurisignificación que ten a cidade. No Parlamento bastantes, no Parlamento incluso preautonómico, menos un. Oxímonos a temos que nos darían para un par de tertulias, non temos tempo, que estamos cas eleccións. Facemos pausa para publicidade, agora xa nos a pausa rematamos con este asunto da capitalidade, e a volta seguimos, bueno, pues eso, pensando e falando das municipais do día 24. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos no Faladoiro, hoxe están connosco Marcelino Agís en Carnotero e Jano Leis. Temos 21 minutos de programa, quedámonos en Compostela e aí quero retomar o programa facendo un pouco repaso do que foi o día de campaña hoxe. Temos, por exemplo, unha denuncia do PSOE ante a Xunta Electoral e acusan o PP de facer un uso partidista do gabinete de prensa do Concello, bueno, pois por unha nota de prensa que se enviou
os medios de comunicación sobre a próxima instalación dunha zona xardinada en Concheiros. Creen os socialistas que, bueno, pois é propaganda electoral en plena campaña. Hoxe preguntábanlle o alcalde actual e candidato do Partido Popular e dicía Agustín Hernández que, bueno, pois o goberno ten que seguir xestionando e que non entra o trapo, que segue co seu e que o que queren as forzas da oposición con ese tipo de denuncias é poñerlle freno, frearlle o paso ao Partido Popular. Fai un ano, fai 8 meses, os partidos que agora mesmo están na oposición e algún que se presenta de novo neste Concello, de novo digo porque ven de lonxe, ven como unha nova forza política, pois xa estaban repartíndose as concellerías do Goberno de Santiago. Agora ninguén dubida que o Partido Popular vai gañar as eleccións, con ampla diferenza sobre o segundo. E parece que os partidos que xa se estaban a repartir a cidade en cachiños, pois agora o seu único obxectivo é pechar o paso ao Partido Popular, pero, bueno, tamén é certo que é o seu único discurso entendible é precisamente ese, pechar o paso ao Partido Popular. Nós non pechamos o paso a ninguén. Bueno, e de hoxe tamén era unha xornada de reaccións logo do debate que se produciu o venres entre 6 dos candidatos á alcaldía das 6 formacións con máis opcións de entrar no Pazo de Raxoi, debate, como saben, organizado polo Club Financeiro, que gravou e que emitiu Correo de Televisión durante toda a fin de semana. Hai moitos reproches hoxe a Agustín Hernández por parte dos partidos da oposición, tamén por parte de Compostela Aberta, botanlle en cara que non dera resposta pois ás necesidades que ten a cidade, e botanlle en cara tamén que non se prodigue en outros debates que propoñen os medios de comunicación. Imos escoitar como expresaban Martiño Noriega, Rubén Cela e Paco Reyes. Bueno, foi positivo poder expor a visión de Compostela Aberta de diferentes temas. É certo que o formato era moi encorsetado, é certo que permitía pouco a interacción entre os candidatos, pero agardamos que haxa novas posibilidades de poder contrastar cuestións máis concretas ou posicións dunha maneira máis dinámica ao longo da campaña. Desde logo son máis partidario de debates pois un pouco máis soltos e que permitan realmente maior interactuación. Son consciente que é difícil facelo cando se convida a 6 forzas políticas e que, polo tanto, pois hai que pautalo, non? Pero en calquera caso eu creo que é bo que se fagan debates, é bo debatir, e o que é unha mágoa que o Partido Popular pois non leve a eses debates a persoa que pretende ser o alcalde de todos os composteláns. Non foi quen foi de respostar a ninguna das preguntas que lle fixemos, fundamentalmente as que lle afectan de maneira moi directa, porque el, antes de ser alcalde de Santiago, foi conselleiro de Infraestructuras, Medio Ambiente e Territorio e sistemáticamente boicoteou todos os proxectos de investimento para a nosa cidade e foi incapaz de dar explicacións de por qué. Pois xa sei que lle botastes tamén vos unha ollada a ese debate que puidemos ver en Correo de Televisión ao longo da fin de semana. É complicado, como dicían eles mesmos, non? Un debate entre tantas formacións, é difícil, non? Ao final, pois é unha sucesión de mini monólogos, non? Encarna, e iso, pois, ou calquera perde frescura, é difícil. Pero si é interesante confrontalos, non? Eso está claro. É imprescindible, eu diría imprescindible. E eu creo que hai un formato, bueno, claro, sempre chamas a experiencia, non? Que os temas, é dicir, que non señan debates onde se minute o tempo, sino que efectivamente teñan varios, como faste con nós aquí, varios aspectos temáticos que obliguen a posicionamentos de determinadas cousas, incluso a pedir contas. É verdade, por exemplo, Agustín non vende nova, ser o último da lista, chega a Santiago porque pasou o que pasou, e el tiña unha responsabilidade de conselleiro. A vivenda protegida para xente moza en Xoán 23 está sin facer. Que pasou con todo o tema de comunicación, é dicir, o tema da estación intermodal, o tema de un plan de viabilidade que permita a mobilidade de autobuses a nivel comarcal nunha cidade que ten máis de 60.000 vehículos diarios. Todo eso, non? Para decir, bueno, pois se tú colles temas, é dicir, bueno, pois a ver, patrimonio, casco histórico, economía, administración, servizos, é máis fácil o contraste, porque senón é verdad que ao final te dicen usted ten 1 minuto, usted ten 2,5 porque ten 13 concelleiros, usted ten 3 porque ten... Entonces, xa levas preparado, minutas, e iso non é debate, pero que se poñan todos xuntos sobre determinadas temáticas, eu creo que é imprescindible. Isto en moitos países e as campañas con total normalidade. E as campañas son para eso, Susana, son para eso, ou deberían ser para eso.
A ver, a Jano, a Marcelino tamén lles interesa, supoño, non? Ese tipo de formatos, de debates entre candidatos, non? Moitísimo. Unha das experiencias persoais máis gratificantes as que asistín últimamente foi precisamente un debate entre alumnos de filosofía de ensino medio que se celebrou na Facultade de Filosofía e a verdade é que quedei encantado, primeiro, de que siga habendo filosofía no bachillerato e de que non veñan por aí ministros iluminados que se dediquen a suprimir materias e horas, non? É moi positivo que se aprenda a debater e a falar e a intercambiar puntos de vista. E a escoitar, Marcelino. E a escoitar. Pero sabes cal é o problema? Que desde o punto de vista político é un xénero dificilísimo porque cada un ten que transmitir o esencial do seu programa ou, se queredes, o esencial do argumentario que teñen que defender porque forma parte dese programa. E, en consecuencia, moitas veces son debates moi encorsetados, moi enlatados, que non teñen, e ao mellor é difícil que poidan ter esa naturalidade que nós podemos ter aquí no plató de Correo Televisión, porque temos absoluta liberdade para decir aquilo que pensamos ou sentimos ou se nos ocurre sobre a marcha. Ao mellor un político que forma parte dun partido e ten un programa e ten un ideario, ten outra serie de limitacións que nós, por poñer o noso caso, non temos. En todo caso, sí que os electores agradecerían un pouquiño máis de naturalidade e un pouquiño máis de espontaneidade, e que os debates fosen debates, que se escoitasen e logo de escoitar o punto de vista do contrincante que presentasen o seu, non unha suma de monólogos, porque eso realmente nin siquiera desde o punto de vista da captación do voto é positivo, porque é artificial. Jano, que tamén poches algún debate como candidato, non? Supoño que Encarna tamén no seu momento. Vou introducir así un elemento un pouco máis crítico con respecto a isto do debate, porque para mí é un pouco frustrante. Vamos a ver, para empezar, os que defendemos o enfoque comunicativo na ensinanza das linguas decimos que hai 4 habilidades comunicativas: que ler, que escribir, que falar e que escoitar, fundamental. Segundo lugar, invoco unha vez máis a cultura anglosaxona neste caso. A estos, desde moi pequenos, desde moi cativos, aos rapaces norteamericanos, rapaces ingleses, se lles inculca precisamente nesto do debate, en saber debater. Por lo tanto, se incorpora a cultura do debate dende moi pequenos. Nós non temos incorporada a cultura de debate neste país. Cando fago zapping, eu son dos que fago zapping, pois a veces entro na televisión francesa e vexo cada 2x3 habendo debate na televisión de todo, pero cada 2x3, debates sectoriais, debates políticos de todo tipo, en formatos flexibles. Pero isto non hai que agardar aos procesos electorais para que se producen ese proceso de debates. Aquí isto é descoñecido. E terceiro ou cuarto, xa non sei cal é. Eu creo que as apostas, cando se van apostas por este tipo de formatos, as apostas teñen que ser contundentes, non podemos quedar a medias tintas. Nos amagamos con formatos, voulle chamar así, de apariencia democrática, pseudodemocráticos como estes, tan encorsetados, tan rígidos, que ao final terminan frustrando, creando frustracións no televidente ou no auditorio, porque ao final falta, eu creo que aí enlazo xa co que vos decides e co que din os propios participantes no debate, que salen como decepcionados, porque xa non é tanto as rixideces formais que se producen de minutados, incluso, bueno, todo o que sabemos e o que se negocia, etc., sino que ao final o debate queda, o discurso queda fragmentado, falta perspectiva global, a perspectiva que integra o fondo dos discursos. Cando eu falo, por exemplo, de modelo de cidade, o modelo de cidade non é entrar nos detalles de se hai los baches e... é unha filosofía de fondo que engloba e que é o que lle dá a xente, o que a xente permite identificar que hai un proxecto de cidade que logo despois se concreta e se sustancia na xestión cotidiana. E isto boto en falta neste tipo de debates. Claro, chega un momento que un desconecta, eu non este, porque me interesaba particularmente, pero outros moitos debates que se produciron neste país, chega un momento que se aburre un literalmente, e que un saca conclusións que non saca ninguna conclusión, de nada. Por lo tanto, eu creo que neste país, dunha santa vez, incorporemos os hábitos democráticos, aprendamos de moitos países, como eles teñen que aprender moitas cousas nosas, aprendamos de outros países que teñen tradicións democráticas moi asentadas e moi acreditadas. E fagamos apostas por modelos de debates, que señan realmente debates e que permitan a xente logo despois calibrar as súas opcións políticas e que lle permitan a xente ter elemento de xuicio para logo, sobre todo, porque claro, facer isto a min ás veces me resultan paripés, xustificacións formais, e o cidadán chega un momento que
bueno, e que saquei eu de limpo daqui? Que é o que vexo eu detrás de todo isto? E non ve nada. Mira, eu quería creo que retomar nese algo aspecto que dixo son Marcelino. demasiado perfeccionista, pero Eu creo que quería exigente. retomar algo que dixo Marcelino, que foi que el quedou moi gratamente impresionado polo debate deses alumnos de secundaria. E eu quero dicir que eso está ocurrindo en moitísimos centros. En moitísimos centros. Moitísimos. Eu lembrome que no meu centro o fixemos xa fai tempo, e cando levas os alumnos, bueno, eu tiña a práctica como en segundo de bacharelato, temos historia do Estado español, pois claro, teñen que facer a transición, chega hasta o goberno de Zapatero, non hasta o de Aznar, e Zapatero, entón os levaba sempre ao Parlamento Galego, para que o coñezan, para que saiba, e unha das cousas que máis chamaba a atención era que normalmente procuraba ir ou ben en debates ou ben última xornada, cando turnos de preguntas e todo eso, e decían, profe, me chamaban profe, onde están os deputados e deputadas? Porque a maioría das bancadas estaban, e entonces protestaban. Entón, eu creo que iso é unha boa maneira de demostrar que efectivamente no ensino están aprendendo cidadanía, porque non é só estudar, e tamén aprender a comportar, sobre todo unha materia como a miña, me imagino que a túa pasará igual, é dicir, temos esa obriga, non? E eu creo que nese sentido, e retomo tamén outra cousa túa, eu non entendo porque os candidatos non poden ter a liberdade que temos nos aquí. O mellor, é verdad que hai que medir máis os tempos, pero no resto, toda a liberdade do mundo, toda a liberdade, Marcelino, toda, e eu creo que de esa maneira estarían máis próximos, moito máis, dos que están ali, é dicir, da cidadanía. Eso seguro. Bueno, eu antes dixen algunhas razóns, pero non a teñen tampouco, porque é un xénero extremadamente importante e que ten repercusións electorais, porque houbo debates que colleron un pouco desprevenidos a algún político de tanta talla e de tanta experiencia como o propio Felipe González, co primeiro de Aznar ou co segundo. Que se prepare. Claro, entonces, a partir desas experiencias históricas das que xa choveu dende aquela, os debates prepáranse moi a fondo porque os medios de comunicación teñen moito impacto e o que se transmite nesos debates é moi importante. Entonces, a naturalidade que temos ti máis eu e Jano e os que forman parte habitualmente dos faladoiros, eu tamén, non? Susana, perdón, pois non o van ter. E por outra parte, bueno, aproveito para introducir que debate entre candidatos. Eu non sei que sentido ten a proposta esa de debates entre secretarios xerais dos partidos, entre Mariano Rajoy ou Rivera, esa de Albert Rivera con Pedro Sánchez, de sentarse os catro, Pablo Iglesias, Mariano Rajoy, Pedro Sánchez. Agora, Albert Rivera, a ti non te interesaría ese debate? Susana, agora non, debatirán en outro momento, pero agora non. Neste momento as eleccións municipais e autonómicas están xogando con outras claves. Son como unha primeira volta das xerais, non? Efectivamente, lamentablemente. Sí, pero bueno, neste momento está sendo así, estámoslo vendo, non? Pero non lles toca. Non lles toca, lle toca a candidatos e candidatas. Eses que teñen que ca cidadanía manifestar. E punto, xa debatirán en outro momento. Aquí se están introducindo outros elementos que me parece que son alleos a este O sea, que se pasa da raya Albert Rivera con esa proposta. Pois eu creo que para a xente sería interesante, velos os catro sentados confrontando. Nas xerais, cando señan candidatos, cando señan candidatos, eles que si son ou cando señan, que debatan do que queira. Pois parece que serán ou eles queren ser, os catro, Rajoy xa dixo que o vai ser, Pedro Sánchez tamén supoño que o será, ou el fará o posible. Non sei, Jano, se ti crees que pode pasar outra cousa no Partido Socialista. Eso será nas eleccións xerais, pero desde logo estou seguro que nas eleccións municipais non se vai presentar nin Pablo Iglesias Júnior, nin Mariano Rajoy, nin Rivera. Claro, Rivera teño entendido que ou non vai vir por Galicia ou apenas vai vir. Me parece que non vai vir siquera, claro. Se non ven por Galicia nestas eleccións, quererá mandar recado e que mellor que un gran debate televisado para todo o Estado. Pero eso é algo interesado que non... De factores alleos que poden, non digo distorsionar, porque non distorsionar, porque se a vontade popular se manifesta desa maneira, pero son factores que a última hora poden decidir a moito. Eses factores de que aquí se está xogando como unha especie de preeleccións xerais poden condicionar moitísimo o voto municipal, e a mí me parece que eso é gravísimo. Por exemplo, o castigo que houve nas anteriores eleccións co Partido Socialista. E digo co Partido Socialista como podría decir outro partido se fora o caso votar. Co Partido Socialista, polas políticas supostamente erradas, vamos a decirlo así, se non concitaron apoio mayoritario da ciudadanía, serían erradas.
do goberno Zapatero, ai, parece tremendamente injusto, que paguen os alcaldes, moitos deles, os alcaldes, os candidatos, que moitos deles fixeron magníficas eleccións, que paguen ese prezo do que pasou na política de Estado, na institución estatal. Bueno, pero xa ves que en cartéis electorais neste momento as siglas dos partidos ás veces aparecen moi pequeniñas, Albert Rivera non virá, pero nos cartéis dos partidos está a cara de Albert Rivera. No seu consciente está operando todo isto. Claro, todo está medido. Todo é un fraude para a cidadanía. Pero todo está medido, e non é bo para o sistema democrático. Estou totalmente de acordo. Porque, ademais, temos que acostumbrarnos, que aprenderemos co tempo, que cada elección ten o seu rexistro. Está claro. As municipales teñen un, as autonómicas de Galiza teñen outro, as xerais teñen outro e as europeas teñen outro. E o mellor, pois, a representación é diferente e senón o resto é moi malo porque é un fraude. E a xente dice, todos son iguales, todos fan o mesmo, e iso é malo. Iso é moi malo, porque eu creo nas eleccións, creo nas institucións e, sobre todo, creo na cidadanía. E nos instrumentos que esa cidadanía ten, que son partidos políticos, forzas políticas, agrupacións electorales, e eu creo que ten que ser así. Coido que debe ser así. Ves en outros países europeos como hai unha diferencia importante entre o comportamento da cidadanía nas eleccións municipais e nas eleccións xerais, e a mellor estando moi próximas. Xente nas eleccións municipais vota dunha maneira radicalmente distinta do outro. Francia, por exemplo. Por exemplo. Seguir máis longe. Sí, seguir máis longe, Francia. Marcelino. Bueno, decían os ingleses que para ter un bo césped hai que plantar a erva e coidala 500 anos, non? Ahora é césped artificial, Pois eu penso que para ter unha democracia madura e un comportamento democrático maduro, pois tamén hai que ter unha veteranía e unha historia detrás. E nos parece que estamos aínda experimentando cousas novas, que isto cambia de elección a elección, e moitas veces asistimos a auténticas situacións kafkianas provocadas por eso, por a falta de experiencia ou, digamos, pola pouca trayectoria considerada desde o punto de vista histórico. Da historia entendida como longas trayectorias. E repetir erros, non? Incluso diría que edípico para min grave. E é que desde determinadas instancias se está intentando romper, crevar unha, vamos a decir así, unha continuidade política que empeza coa transición. E hai como unha especie de intento de asasinar a transición. E eu creo que iso é gravísimo. E a transición todo os seus defectos e as súas virtudes. Pero a transición é isto. E iso forma parte da historia. E eu creo que se houbera unha liña de continuidade que ahora supuxera un novo cambio político radical, que non ten... Pero non, hai como un intento de denostar a transición e todo o que foi a transición e todo o que supuxe a transición como cultura de consenso, etc. E ao final se intenta inventar algo radicalmente novo que é o que produce tamén desazos, desacogos e situacións dificilmente controlables. Pero eu creo que aí se repiten erros. Na propia ciudadanía, desconcerto. Aí se repiten erros históricos, que é a famosa historia das rupturas permanentes, porque no 19 o sistema democrático lle costou moito asentarse, pero é que se rompía cada pouco. Se rompían pronunciamentos militares, se rompía con sistemas de turismo, é dicir, con amaño de eleccións, todo. E entón, agora outra, e cada pouco volta a empezar. E iso non hai que no ature, O sea, hai que recoñecer a continuidade histórica, o que se fixo mal, que aparecen novas forzas políticas, que en un momento determinado, e logo hai que reconocer tendencias de fondo. Evidentemente, neste momento hai unha situación económica de desprecio do traballo, do valor da productividade de traballo e de implantación do sistema financiero, con políticas fiscales determinadas, etc., que son así. E entonces, eu creo que todo eso hai que telo moi en conta, porque senón é a frustración de que sempre estamos empezando de novo e non aprender tamén dos erros para non repetilos. Entón, eu coido que querer empezar neste momento é unha situación moi complicada e moi difícil, que efectivamente novas forzas políticas tratan de, digamos, poñer en riba da mesa, porque as vellas tampouco queren asumilo. E non queren asumir que a veces situacións de continuidade traen, pois todo o que traen. Traen erros, a burbulla inmobiliaria veu moitas veces condicionada desde políticas urbanísticas determinadas, que non só foron locales, tamén a pérdida de traballo, o paro enorme que hai, a produtividade e a utilización do posto político, porque non hai limitación de mandatos, para abuso. Chamédelle como que irades. Tráfico de influencias, corrupción, chamelle de como que irades. E a verdade é que todos esos propios partidos debían de limpialo e que realmente a separación de poderes exista.
que eso eu creo que é algo que nos queda pendiente, que o legislativo, o executivo e o judicial señen poderes autónomos propios, separados. Algún desexo máis, Marcelino, que pechamos? Alguna vez comentei eu aquí o moito que nos pode ensinar a forma de facer política no Parlamento Europeo, onde partidos de moi distinto signo e color son capaces de chegar a acordos, de estudiar proxectos. Aquí parece que xa hai unha especie de... Por aí non hai gobernos elegidos tampouco polo povo, quer decir, hai unha excepción. Pero tes o mismo que estás dicindo, telo en Francia e telo en moitos sitios, en Alemania mismo, por aí. Antes falábamos dos valores do debate. Bueno, sería un valor fantástico, democrático, a poñer en marcha e a cultivar a nivel municipal, autonómico, a nivel do Estado español, a nivel de España, sería importantísimo que aprendéramos a apoiar proxectos e non a cerrarnos en banda porque pertencemos a un determinado partido político. Incluso entre diferentes forzas políticas, incluso... Pois para eso falta madurez. E o vexo entre compañeiros, entre amigos, non? Discursos guerra civilistas de esquerda e dereita que parece que... Eu entendo o antagonismo que pode haber neste momento entre a esquerda e o Partido Popular. Ahora, que eso conleve certo tipo de discurso, de agresividade, de descualificación gratuita do adversario político, eu creo que son cousas que hai que empezar a corrixir. E que é posible acordos políticos, incluso a nivel municipal, entre forzas políticas aparentemente contradictorias. Eso é Susana, política. Non ten nada que ver contigo ni con este medio, que actuamos con total e absoluta libertad. Pero é verdad que outro día Varoufakis, nunha entrevista que lle fixeron, decía que é falso esa transmisión que fan os medios de que no Parlamento Europeo e en Europa sempre hai confrontación. Non é verdad. Hai máis acordos que confrontación. Pois moitas veces, hoxe decides e xa, efectivamente, e xa se ten comentado moitas veces un ministro nesta mesa, é el particularmente. E que se está dando a imaxen de que hai confrontación e detrás se está negociando. O decía. Pois Europa é un espello no que debemos mirarnos. Bueno, quédanos o tema de Andalucía, falamos de Europa, non de Andalucía, pero me dá a impresión de que a cousa non vai cambiar nada esta semana, non sei que pensades vos, agora me decides cando despida, que teño que despedir. Deixámoslo aquí, grazas aos tres, a Marcelino, a Encarna e a Jano, un placer de verdade que estiverades hoxe connosco, grazas a todos, mañá volvemos a hora de sempre, mañá procuraremos falar de Andalucía, desa votación prevista para o xoves e tamén de, do que nos vai atraendo a campaña electoral. Grazas, como sempre, por estaren aí. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.